Non si sei ancora cominciato, non era malattia. Ma non mi fa, non mi fa. Vale papà? Peppers? E Birmo? Sempre vai. Eu estava a pagar o sistema. Logo, milagre. Já está. 20. Oye, con los 3 sueltos. No va a haber Unha tabla para 2 no vale. Para dous homes bons. Entón hai que colgarlo xa outro día. Podes. Vale. Cuidado, que non se poña o peinado diante, que senón entonces xa non papamos nada. Eres algo de pan, digo, tranquilo. Ai, o no. O pan non teña. Contigo de arriba, É que senón, é que vai por lá de baixo. Veña, colle ese gasalla. Vaya desayuno. Da gusto vermos comer. Non, a ti non. Xa son algo. Que non sale tipo na que comer. Xa son aí algo. É o que anuncia de outra volta, prego. Olha o minuto ali. 3, 4, 5, 6, 12, 26. Eu he de comprar despois o queixo. O queixo inteiro. Non. 1 kilo, medio kilo. O queixo. O queixo. Probei ali 2 pedazos de queixo. Churrasquito. Oye, cada un que pille pan. Pam. Dúas e dúas. Pero vaya, pero ahora. Oye, no. Que? Ai, Vais poñer o pan na esquina e eu pui por un trago. Dalle un trago aí. Dalle un trago. Bueno, un trago a... Para comer. Llore. Los huesecitos. Lola do Carballo. A ver, vamos probarlo a ver. Está bon o pulpo, No, a ver. Ya. A mí, acá me toque. Pero é que isto xa é todo o que pedimos. Isto toda a comida que pedimos, Un dólar comer. É todo isto. Faltamos chorizo. Pero que eran dúas e dúas. Pois xa venen as dúas aí. Esa é a tangada que che meten sempre nestes sitios. Por encima no, Oye, 10 cachos, tamén pingando con eles. Aí vai, Bueno, e algo hai algo. A bella cando comió. Bueno, aquí podese ver o que quedou. Cero. Non fales do paro, por favor. Cero. Deixa ese tempo. A ver, xa máis, que traiga un eu. Como non lle vais saber? Home, non lle vais saber. Sabelle todo. Non se traga. É un niño agora de dinero, toma de dinero. Esa é moi... Muy seca. É para comer, Ay, yo pensé que era para dar los bolsillos. No, para comer, para comer. Así. Es 15 euros o kilo, o que pesa. O que pesa? Non. Podese dicir que lava nozes,
Sí. Sí. Hai tartas de nozas que non se lle ven. Hola. Pues mira, pai. Dios mío, que dice. Pues mira. Hombre, Deus, que barbaridade. Como lo se pasou de largo, porque se te colle a muller a ti... Para unha foto, hombre. Estou sacando un vídeo en Berlín e va a ser famoso máis do que é. máis aínda, pero máis Máis do que é. Más na tua casa. Verdad? E levas o zorro aí, é listo por zorro ou por gallo. Teño fama de todo, Non é moi ben, de bueno, Non é moi ben. de bueno e de malo.